Daquela, Alfonso Rodríguez Castelao apostou pola alianza, apostou por unha táctica electoral en defensa dos valores republicanos. Hoxe a soberanía do noso país pasa por recuperar ese espírito. Decía Beiras que é hora da lealdade ao común cidadán e non a obediencia ás organizacións, mesmo aquelas organizacións das que formamos parte. Grazas, Antón, por achegarte hoxe a Ourense. Estás na túa casa, porque esta é a casa común. Os que seguimos de cerca o traballo de Martiño e os outros concelleiros desta legislatura de Ourense en Común, pois son o que veu aplicando Ourense en Común a defensa de políticas sociais, de progreso e tamén aplicar a irracionalidade un terreo de xogo que intentaron enlamar en demasiadas ocasións. E creo que esa é a única saída que ten Ourense, a saída boa é que Ourense en Común poida condicionar decisivamente o vindeiro goberno local